En Xullo volveremos mirar o ceo grazas a unha nova edición do Criterium Aeronáutico, que se celebra do 20 ao 25 deste mes no Aeroclub de Rozas, xunto á Volta Aérea Galaico Duriense. Trátase dunha oportunidade excepcional para chegarnos ao mundo da aviación sen desplazarnos fora da nosa provincia, e non só como espectadores. Dásenos a oportunidade de participar activamente e coñecer de primeira man diversas aeronaves. Isto é un criterium que ten un acercamiento uns cuantos días a algo que, do contrario, non é posible. Ao longo dos 5 días haberá voos divulgativos, a presenza de helicópteros da Policía Nacional, Garda Civil, DXT, Exército de Terra, Sasemar ou contraincendios, carreiras de drones, exposición de aeromodelismo ou actividades para nenos. Será unha edición dun nivel extraordinario no que destaca a presenza da patrulla SPA o sábado de 12 a 2. Vai ser un criterio dificilmente elevable en canto a súa calidade e cuantía dos elementos que nel participan. Está esta patrulla acrobática que os acabo de dicir, está o Cougar e o Caimán de helicópteros do Exército de Terra que van a lanzar paracaidistas. Tenemos, como anunciaba o presidente do Real Clube Aeronáutico de Lugo, un criterium de excelencia e moi dificilmente repetible coa participación de todas esas aeronaves. A Deputación achega 10.000 euros a este criterium que contará ca participación de 150 aeronaves. Agárdase ademais a presenza de máis de 5.000 persoas. 5.000 persoas significa unha importante inxección de consumo que ten unha reversión, que ten un impacto na economía da contorna da que se celebra e de máis alá, de onde veñen, que veñen facendo o seu gasto moi superior ao das axudas públicas que reciben. Isto é unha oportunidade económica para Lugo, porque o número de persoas que se achegan se incrementa cada ano e pernoctan na nosa cidade. Todo isto axuda a dinamizar a economía local. Deputación, Concello e Xunta apoian este evento o que cada ano dedica un gran traballo ao Real Aeroclub de Lugo. Que creo que é un exemplo a seguir pola cantidade de actividade que ten ao longo de todo o ano e, sobre todo, porque xa fixo posible que este evento, este criterium, sexa un referente a nivel nacional e a nivel internacional. Dúas das actividades estrela cada ano son os bautismos de voo e de paracaidismo. Aínda que máis de un quere repetir despois de vivir esta experiencia. E para a proba, as impresións deste rapaz nada máis poñer pé en terra na edición do ano pasado. Unhas vistas impresionantes e, sobre todo, a tirarte unha sensación, aconsello ya a todo o mundo. Parece máis do que tal, pero es que nin temblo, así que eu repetiría encantado. Desde a organización e as institucións colaboradoras anímase as familias a que se acheguen a Rozas para gozar desta cita que xa é un clásico do calendario das actividades de Xullo.